Ola, hoxe vou falar deste libro, chamado Matanza, que escribiu Roberto Salgueiro González. El naceu en Caracas o 24 de outubro de 1966. É un escritor e director de teatro galego. Roberto Salgueiro foi licenciado en Filoloxía Hispánica pola Universidade de Santiago de Compostela. Tamén é director da aula de teatro da USC. Este libro trata sobre dous porcos e un matachín. Os dous porcos son moi diferentes, son polos opostos. A un gústalle a música, e é máis tranquilo que o outro, e é mellor falado. O porco 2 é moi bruto, e fala con moitos palabróns, aunque ao largo da historia o porco 1 vai falando peor. O porco 2 pídelle ao matachín que o cambie de celda pa cando o maten, xa que non quería sentir ao porco 1. O porco 2 pediulle por favor ao matachín que cando mataran lle levara unha puta e unha botella de bourbon e que lle puxeran a súa canción favorita. De todo eso só lle poden poñer a canción favorita. O porco 1, sin embargo, non pide nada, xa que lle ten moito medo á morte. O primeiro porco en morrer foi o porco 2, xa que el o pediu. Cando o mataron, berrou. E o porco 1... Queres saber como morreu? Pois xa sabes, tes que ler o libro. Este libro está moi ben e lese en tempo de nada. O vocabulario enténdese perfectamente. A min, o persoaxe que máis me gustou é o porco 2, xa que non lle teme a morte.